O que fora secretario de Organización do PSOE, Santos Cerdán, queda en liberdade 24 horas despois de coñecerse o informe da Garda Civil que di que quedou con 6,5 millóns de euros en comisións. María Cheda, ti estás en Soto del Real, abandonou xa Santos Cerdán a cadea? Pois pode ser, Marta Darriba, en calquera momento despois deses trámites que xa se fixeron para a súa escarcelación. Queda en liberdade, sí, pero con medidas cautelares, ten que comparecer na sede xudicial cada 15 días e tampouco pode abandonar o país. Queda en liberdade? Sí, pero isto non significa que non insistan indicios de criminalidade. De feito, o xuíz no seu auto recalca estes indicios de criminalidade e di que se abren novas vías tamén agora para a investigación. Isto despois de que a Garda Civil describira a Santos Cerdán, o que fora secretario de Organización do Partido Socialista, como o cumio da trama que organizaba para cobrar comisións millonarias pola adxudicación irregular de obras públicas. Nas 227 páxinas deste informe está recollido o modus operandi da presunta trama corrupta liderada por Santos Cerdán coa colaboración de Koldo e Ábalos. Dúas son as empresas clave, Servinavar e Acciona. Cerdán tiña participacións na primeira e era o enlace entre elas. A UCO ponlle cifras ás comisións. Desde 2015, Acciona teríalle pagado máis de 6,7 millóns de euros a Servinavar. A trama funcionou nada máis chegar ao PSOE ao poder e aos 6 meses trataron de expandila a Marrocos, nunha viaxe oficial en que secou Cerdán sen cargo no goberno. Amañaban contratos pero tamén cargos dentro dos ministerios. A Garda Civil interceptou un documento no que Cerdán apunta 3 peticións de cargos do PNV despois de apoiar a moción de censura de Pedro Sánchez. Un deles foi o que lle deu visto e prace ao primeiro proxecto, nada máis chegar Ábalos ao ministerio, Minamuga. Para a trama, Ábalos era o gran xefe indio, a clave de todo. Conseguían obras por toda España, en Logroño, en Sevilla ou en San Feliu de Llobregat. Obras millonarias que supoñían comisións millonarias para Santos Cerdán, un 2% de cada contrato. La vida austera, efectivamente, es la que observábamos. A vida austera que vían os compañeiros de partido non coincide coa que describe o informe policial. La vida te da sorpresas y a veces pues sorpresas muy desagradables. O tren de vida dos Cerdán alarmou a trama. O seu socio queixouse dos gastos no Corte Inglés en restaurantes. A Paqui coñécena todas as vendedoras, chegou a escribirlle Anchón Alonso a súa muller e pediu acabar con esa exposición. O exministro socialista José Luis Ábalos afronta tamén un panorama complicado. A Fiscalía reclama para él 24 anos de prisión por 6 delitos na causa que investiga a compra de material sanitario durante a pandemia. O fiscal anticorrupción tamén pide 19 anos e medio de cárcere para o seu exasesor Koldo García e 7 para o suposto comisionista da trama, Víctor de Aldama. Veremos se a petición de cadea por parte da Fiscalía cambia ou non a estrategia de defensa dos imputados. Segue tamén en marcha a investigación da trama das máscaras en Almería. Hai 8 investigados, 5 deles detidos, e entre eles está o presidente e o vicepresidente da Deputación. O Partido Popular suspendeunos cautelarmente de militancia. A previsión é que declaren mañá ante o xuíz. Estamos moi pendentes, veno vostedes nas súas pantallas, de que Santos Cerdán abandone ou non esa prisión de Soto del Real despois de que o xuíz ditaminase que non hai risco de que poida destruir probas ou influir nas testemunhas. O informe da UCO sobre el, sobre Santos Cerdán e a operación contra a corrupción en Almería centraron precisamente a tirapuxa entre Alberto Núñez Feijóo e Pedro Sánchez no Congreso. Foi empezar a sesión de control e xa na primeira pregunta. Para sacar algo adelante, hai que reservarle unha mordida del 2% al Partido Socialista Obrero Español. Pero o presidente do goberno non quiso entrar nos detalles do último informe da UCO e tratou de desviar a atención ao outro caso de actualidade que afecta a cargos do PP. Tolerancia cero frente a la corrupción. No cero respuestas frente a la corrupción, que es lo que ustedes hacen cuando les afectan estos casos. No, mire Almería, mire Almería. Segundo envite. Su moción de censura no fue contra la corrupción, fue para la corrupción de su cuadrilla. La cloaca es Ferraz y usted la ha llevado a la Moncloa. Lleva usted un año aplaudiendo a Amazon
y viene a dar clases de ¿qué? De ejemplaridad. Mírese al espejo antes. A oposición tamén puxo foco no outro partido mencionado no informe da Garda Civil. Compraban el voto y el silencio del PNV a cambio de enchufar a amigos de Aitor Esteban en empresas públicas. El Partido Popular está intentando poner el ventilador en este sentido y acusar al Partido Nacionalista Vasco de cosas que no tienen ningún sentido. Esquerra Republicana descarta polo momento retirarlle o seu apoio ao goberno. Si se quedan tres tipos que se repartían dinero con corruptelas, este gobierno no tiene que caer. Non o ven así en Podemos. Esto no es ni el caso Santos Cerdán, ni el caso Koldo, ni el caso Ábalos, es el caso PSOE. E critica aos aliados di que lle restan importancia ao caso. A pesar dos casos de corrupción, o CIS de Tezanos mantén o PSOE como partido máis votado. En contra do que din outras sondaxes, os socialistas estarían ata 10 puntos por riba do Partido Popular, aínda que perderían 2 respecto á enquisa do CIS do mes pasado. O Partido Popular subiría ata o 22,4% de intención de voto e tamén sobe Vox un punto neste caso, achégase ao 19%. Sumar Podemos baixan con relación ao mes de outubro e o BNG superaría o 1% en intención de voto. Ás próximas eleccións xerais referíase hoxe o presidente socialista de Castela-A Mancha, Emiliano García Paje. Cree que o ano que ven será ano electoral polos casos de corrupción que se van coñecendo. La responsabilidad política siempre existe y existe además ante la ciudadanía. Otra cosa distinta es que se depure antes de pasar por la urna, pero no tengo ninguna duda de que la urna es definitiva, es la responsabilidad última, ¿no? O Partido Popular rexistrou esta mañá a candidatura de Juan Francisco Pérez Llorca a presidir a Comunidade Valenciana. Faino co apoio do grupo parlamentario e tamén da alcaldesa de Valencia, María José Catalá, outro dos pesos pesados do partido nesa autonomía. Mentres tentan pechar con Vox un acordo para que poida ser investido Llorca. He vist moltíssima cordialitat i he vist moltíssim sentit de la responsabilitat. Si no veguera aixina, no m'haguera presentat com a candidat. Em presente com a candidat perquè tinc la confiança en mi mateixa i en el meu partit de conseguir un acord d'investidura. Seguen as protestas do persoal sanitario en defensa da atención primaria. Piden máis persoal ante as necesidades dun servizo que consideran saturado e tamén que o Sergas enterre definitivamente a nova categoría de médico especialista pros ambulatorios e pros PAC. O venres, sindicatos e consellería volven sentarse para seguir negociando. Galicia vai ser a primeira autonomía en tratar o cancro con protonterapia, un sistema que focaliza a radiación na zona enferma e, polo tanto, diminúe os efectos secundarios. A partir do ano que ven, vais empezar a aplicar nos nenos e nos enfermos de longa supervivencia. Realmente creo que é un motivo de orgullo decir que esta fin de semana vai chegar o acelerador para o Centro de Protonterapia, xa están facendo os profesionais a formación e Galicia será a primeira sanidade pública en España que teña un centro de protonterapia. Este anuncio facía o presidente da Xunta na sesión de control no Parlamento, na que mantivo unha intensa tirapuxa coa voceira do BNG precisamente a conta da sanidade. Jesús. Ola, que tal? Alfonso Rueda di sentirse orgulloso da nosa sanidade, aínda que admite que se poden facer melloras. Se deben facer, ademais, no caso de atención primaria. Nese sentido, espera que den bo froito ás conversas, o diálogo iniciado entre a Consellería de Sanidade e os profesionais e evitar así a folga convocada por 26 deste mes. Asegura que o BNG espera ou desexa que a folga continúe e que exista nas rúas conflictividade. Pola súa parte, a voceira do BNG cree que a Xunta busca sempre excusas e o que precisa a sanidade galega son máis profesionais e máis cartos. Intenso tirapuxa entre a voceira do BNG e o presidente galego. O tema central, a folga da sanidade convocada en principio para o 26 de novembro. Allá que podamos chegar a un acordo. Ana Pontón denuncia o maltrato que están a sufrir os profesionais sanitarios en Galicia. Como lle vai chamar os convocantes desta folga? Alborotadores, caleborrocas. E acusa a Rueda de inventar unha nova forma de gobernar. O bulogoberno do Partido Popular.
O presidente da Xunta recolle o guante e devolvelle o golpe. A vostede danlle igual os doentes, dalle igual os servizos públicos, dalle igual a sanidade. Vostede busca a pancarta. Primeiro que haxa movilización social para despois decirme que me parece a movilización social. É o círculo perfecto bloqueiro, señora Pontón. A líder nacionalista pídelle que atenda as reivindicacións da atención primaria. Y verá cómo aparecen médicos y médicas para solucionar os problemas que temos. Pero Alfonso Rueda botou man dun escrito da Seguridade Social. Si bien la falta de profesionales médicos afecta a todos os ámbitos. E convida a líder nacionalista a que deixe de propagar bulos do goberno. Sí, ríase moito. Ríase moito. Supoño que despois desto romperá absolutamente con estes creadores de bulos. Tamén no Parlamento galego houbo debate sobre a memoria democrática e os menores inmigrantes. Cales son os seus principios? Non facía falta consultar ningún papel. Era simplemente dar a súa opinión sobre memoria democrática, sobre menores migrantes. Entonces, sométeme unha especie de examen, que consiste en saber si estou contento con a historia dos últimos 50 anos. Pois mire, estou moi orgulloso da transición. E se compartía ou non esa deriva evidente para todo o mundo, menos para vostede, de que a dereita, a ultradereita e a dereita complaciente sobre o que é evidente unha evidente regresión das políticas. Como vota de menos a Vox en Galicia? Como lle gustaría a vostede que houbera Vox en Galicia? Pois traballaremos para que Vox non exista en Galicia, señor Besteiro. Noutra Cámara, o Congreso van dar explicacións aos responsables de Meta, matriz de aplicacións como WhatsApp e Instagram. Van comparecer para falar sobre a suposta espionaxe masiva aos usuarios. Anunciou o presidente do Goberno e tamén novas medidas que aprobarán o próximo semestre para loitar contra a desinformación nas redes. Porque en España la ley está por encima de cualquier algoritmo o cualquier gran plataforma tecnológica. Y quien vulnere esos derechos y esas libertades, nuestros derechos y nuestras libertades, pues pagará las consecuencias, porque no puede quedar impune. O tren de alta velocidade entre Vigo e o Porto volve sufrir un novo atraso. O Ministerio de Transportes acaba de anunciar que amplían un ano a elaboración do estudo para a saída sur de Vigo, cara ao Porriño. Dende a Xunta advirten que coa acumulación de demoras o AVE a Portugal non estará listo antes do ano 2038. Isto ven a confirmar o que xa levamos dicindo dende hai tempo dende a Xunta de Galicia, que ese compromiso por parte do Goberno do Estado de que o AVE entre Vigo e Porto vai a estar na fronteira portuguesa en tempo e forma no ano 2030 ou 2032 é totalmente inviable. É imposible que chegue antes do ano 2036, 2038 no mellor dos casos. O aire contaminado, pero sobre todo o tabaco. Esa é a principal causa da enfermidade pulmonar obstructiva crónica, a EPOC. Hoxe entraremos neste hospital de Santiago de Compostela. Van levar a cabo esas espirometrías para medir a nosa capacidade pulmonar. Día Mundial dedicado a esta doenza. Nos minutos todos os datos. Quédanos lonxe, pero a imaxe impacta, por iso queremos que a vexan. Son 200 edificios convertidos en cinza nun virulento incendio rexistrado no suroeste do Xapón. Os bombeiros continúan traballando para apagar focos aínda activos dese lume que arrasou uns 50.000 metros cadrados de terreo. Vexan a virulencia que tiñan esas lapas. Tamén segue activo este incendio nun desguace de Madrid. Calcinou varios vehículos e ameaza con estenderse a outras naves do polígono. A columna de fume enorme pode verse a varios kilómetros. Os traballadores das empresas próximas foron desaloxados. E atendan o tremendo susto que levaron dous nenos que ían en piragua onte a tarde en Oleiros. Sufriron un percance e sacáronos do mar con síntomas xa de hipotermia. Reyes. Sí, aconteceu pouco despois das 6 da tarde aquí nesta praia de Santa Cristina. Daquela, un grupo de 8 rapaces de entre 12 e 14 anos estaban adestrando co club de remo As Xubias cando as piraguas individuais de dous deles emborcaron e caeron ao mar. Entre as correntes que hai na zona e o frío que pasaron na auga, non eran quen de regresar á beira e tiveron que ser rescatados. Presentaban síntomas de hipotermia e un deles tivo que ser trasladado nunha ambulancia ao hospital onde pouco despois xa recibía a alta médica. Comezaba a anoitecer cando os dous piragüistas de 14 anos que estaban adestrando canda a outros 6 rapaces e o preparador lles emborcou a canoa e caeron ao mar.
Recibimos o aviso do 112 alertando de que había dúas persoas en apuros na auga na praia de Santa Cristina. Cando chegamos ao punto, pois comprobamos que eran dous rapaces de 14 anos que habían caído das piraguas nas que iban navegando pola zona. 20 minutos despois, os axentes de seguridade de Oleiros avisaban a través do 112 de que os rapaces foran recollidos por unha embarcación particular e que se dirixían a terra. Un deles foi saindo e outro pois ao final foi axudado por unha persoa que iba facendo paddle surf. Ali hai unha zona de correntes, pero máis que nada era polo frío e o nerviosismo que un dos rapaces pois lle costaba moitísimo salir, estaba entumecido polo frío e resultoulle complicado se non chega a ser pola axuda desta persoa que estaba ali no lugar. Xa en terra, onde se activou un amplo dispositivo de emerxencias, ambos os dous mozos foron atendidos polos sanitarios do 061. Ao lugar, ademais de nós, Policía Local, Garda Civil e unha ambulancia do 061 que atenderon ali a estos dous rapaces e un deles foi trasladado ao Chúa con hipotermia. Tras realizarlle as probas pertinentes, recibía a alta médica. Agora tócalles recuperarse do susto. O que acaban de ver son os veciños de Curtis. Tratan de recuperar un tractor roubado. O ladrón meteuno nunha gavia para agochalo e non foi nada doado quitalo dali. Sabela. E roubou tamén un pastor eléctrico e un remolque cisterna, entre outras cousas. Todo foi recuperado polos axentes da Garda Civil. Este home quedou xa en liberdade, ten 29 anos e veciño de Guitiriz e xa conta con antecedentes por roubos e tamén por estafas. Por iso, cando os axentes aquí en Curtis recibiron varias denuncias de persoas que denunciaban que lle roubaran varios materiais e maquinaria agrícola nas súas explotacións gandeiras, no primeiro en que pensaron foi neste home que ten un taller de coches en carné aquí en Curtis. Habitualmente móvese neses vehículos en carné. Chegou a roubar 3 tractores. Un deles trasladouno por estrada uns 30 kilómetros para agochalo na zona de Guitiriz, onde tiña unha finca. Recuperaron todos os axentes. En 2 meses este home roubou en 5 concellos diferentes material gandeiro e agrícola por valor de 60.000 euros. Recuperamos un caso do que lles falamos días atrás. O condutor do patinete que atropelou un home en Vigo deu positivo en haxís. Levou por diante un pasaxeiro do bus urbano xusto cando el baixaba na parada. O peón quedou ferido de gravidade. Sufriu lesións na cabeza e quedou en parada cardiorrespiratoria. Ese foi un caso especialmente grave, pero os accidentes con patinetes son cada vez máis frecuentes. Para tratar de poñerlles freo en Pontevedra teñen en marcha unha campaña especial de vixilancia. Pontevedra intensifica a vixilancia sobre os patinetes despois de rexistrar 15 accidentes, 2 deles con feridos graves e máis de 230 denuncias no que vai de ano. A norma sempre vai por detrás da realidade da sociedade. Aumentaron moitísimo e con eso aumentan as incidencias. Por eso, precisamente, no que vai de ano xa fixemos 3 campañas. O primeiro nestes controis é comprobar que os condutores non circulan pola beirarrúa, levan a documentación e non dan positivo en alcohol nin drogas. Despois toca revisar que o patinete non estea manipulado para circular a máis velocidade da permitida e cumpra coa homologación. Que seja a norma, que non supera os 25 km por hora, basicamente, e que non ten asiento, porque tampouco poden levar asiento, e que non viaxan 2 persoas, ou máis dunha persona, e que non circulan pola beirarrúa, lógicamente. A campaña desenvólvese polas rúas do centro da cidade e tamén na contorna dos institutos, onde teñen localizado menores circulando a gran velocidade. Por iso, os axentes mandan un recado aos pais destes pequenos pilotos. Hemos detectado menores con 14 anos, con menos de 14 anos, conducindo aparatos deste tipo que dan velocidades de 60 e 70 km hora. Entonces, que os pais sexan conscientes do que están poñendo nas mans dos seus fillos. A idea da campaña é mellorar a seguridade viaria, favorecer a convivencia entre patinetes e peóns e informar sobre novidades, como a de que a partir de xaneiro estes vehículos terán que dispoñer de seguro para circular. Nas estradas xa o sabemos, hai que extremar a precaución coa chegada do frío. Xa están listos os sacos con sal e as quitaneves e ademais este ano, se hai nevaradas importantes, os cidadáns imos recibir avisos no noso teléfono móvil, Mónica.
Pois así é, este plan destina a Galicia máis de 450 profesionais, 100 máquinas quitaneves, máis de 20.000 toneladas de sal e máis de 3 millóns de litros de salmoira que se van destinar precisamente a manter a seguridade nas estradas de titularidade estatal, que en Galicia son máis de 2.500 kilómetros. Todos eses recursos almacénanse en centros de conservación, como este da Estrada, onde esta mañá se asinaron os protocolos de coordinación de todos os medios, con Garda Civil, Policía Nacional, DXT e tamén cos servizos de emerxencia da Xunta de Galicia no caso de que a situación o requira. É un plan invernal que se vai manter activo ata o 30 de abril, porque é nesta temporada cando se espera a maior frecuencia de fenómenos meteorolóxicos adversos. E cunha novidade, nos lugares onde se produzan eses fenómenos, e no caso de que a situación o requira, os cidadáns van recibir nos seus móviles unha alerta do sistema S-Alert. O sistema de alerta S-Alert que permite trasladarlle ás persoas que circulan polas estradas a situación de emerxencia que se poda producir ante grandes nevadas. Ayudará a la ciudadanía a ser conocedora de los riesgos que puedan ocurrir y poder ser prudente, cauto y considerar si realmente el viaje es imprescindible o no. Aquí ainda non chegou, pero sí o fixo a neve ás montañas de Asturias e de León. Poden acumular ata 15 centímetros de neve en 24 horas e tamén se agardan xa nevaradas no Pirineo, con acumulacións de 5 centímetros a partir dos 1000 metros. O frío empeza a apertar, capitais como Soria ou Ávila van ver caer ata os 3 graus baixo cero as temperaturas. Non tanto, pero tamén aquí en Galicia hai que abrigarse xa a primeira hora do día para sair da casa. Atención, porque o frío vai seguir gañando intensidade nos próximos días. Onde máis se nota xa é na provincia de Ourense, Andrea. Sí, as temperaturas son máis baixas do habitual en toda a comunidade, pero especialmente na provincia de Ourense, sobre todo na zona sur. De feito, aquí na comarca da Limia, esta pasada madrugada rexistráronse temperaturas baixo cero e a previsión é que aínda sigan baixando. E moito ollo tamén na montaña de Lugo, que ali tamén se van rexistrar temperaturas baixo cero e tamén está previsto que a partir de mañá comecemos a ver as primeiras folerpas de neve da temporada. Todo o mal é acostumbrarse, nós xa estamos acostumbrados, e xa o que nos boten, venga, ala, a aguantar. Estamos afeitos, non pasa nada, para min é casi bravo, ui. Non hai que terlle medo, é que ven o frío e ven o calor, cando ven é nada máis. Hai malestar na Xunta co Goberno Central polo tratamento que o Ministerio de Facenda lle dá ás axudas polos incendios. Que tal, Miguel? Xixíronlles vostedes a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e a do Douro o mesmo que están exixindo a Xunta de Galicia que está traballando? Paréceme que non. A Confederación Hidrográfica do Douro pon en marcha actuacións de restauración hidrolóxico-forestais nas zonas afectadas polos incendios da provincia de León. 5 millóns de euros do Miteco. Vexan un exemplo dos esforzos que está a dar a industria da minería para ter menos impacto. Na mina de cobre San Rafael en Touro levan 2 anos de traballo, máis de 3 millóns investidos, porque lle queren devolver ao medio ambiente a auga totalmente limpa, sen metais. Cae por esa rampa o seguinte tanque, que é o tanque de floculación, onde se lle engade un pouquiño de floculante para que xa, cando pasa aquí o decantador lamelar, os metales se queden en forma de lodo no fondo, para arriba ascenda o que a auga xa limpa. Levo o menú para os meus pais, pois son moi maiores, e claro, eu como teño que estar atendiéndolos e tal, non me dá tempo de cociñar. Os que poden sair veñen a recoller, e os que non poden sair xa llo levamos. Escoitaron ben. Nun restaurante de Ourense, ante o aumento do número de persoas maiores que viven soas, decidiron dirixir o seu servizo cara a elas. Elaboran menús adaptados, baixos en graxa e en sal. E, se non poden ir buscalos, lévanllelos á casa e fanlles algo de compañía de paso.
A nai e o pai de Laura son moi maiores, non poden cociñar e a ela non lle dá a vida. Todos os días lles leva a casa a comida feita ao seu gusto neste restaurante de Ourense. Xamón de polo e caldeirada. E peixe. Perfecto, ya lo tengo aquí. Os seus meus pais tocalle a caldeira. Fan menús adaptados incluso para persoas moi maiores, porque o fan sin sal, sin grasa. ¿Qué lo quieres? ¿Con patata cocida o frita? Cocida. Sin sal, sí. Chamou a Nieves que ela ten un problema de digestivo, entonces ten que comer a merluza a plancha, e claro, sempre con pataca, pois ao mellor quero unhas verduriñas, entonces eu poñolle como eles me piden. A principios de semana xa manda a súa clientela a previsión do menú que os comensais acaban de deseñar. O lunes xa nos o pasa, para toda a semana, entonces así xa te adaptas. Eu collo incluso para a comida e para a cea. Por non encender a cociña para min sola. Sí, gústame todo o que ten de maravilla, os callos están buenísimos, todo. Se non poden vir recollelo, levanllelo a casa. Temos uns rapaces que o levan, que son maravillosos, tratan de adaptarse ás súas necesidades, que son máis lentos, que lle hai que contar ben os cuartos e darlle ben a volta, que se fíen de ti. Ademais, danlle conversa, case un servizo social que ela mesma fai a diario con dúas clientas que viven soas, para facerlles por un intre compaña. É super agradable e despois que a xente este contenta co que faz, pois é o máximo. Aquí podemos tomar un café, pero tamén mercar unha camisa, ver unha obra de arte ou mesmo ter unha reunión do traballo. Neste telexornal imos coñecer negocios que ofrecen case de todo. Inditex ponse de novo na primeira posición das empresas da moda a nivel mundial, superando a Louis Vuitton, a compañía que engloba tamén marcas de luxo como Dior ou Tiffany's. O ano pasado acadou un beneficio económico de máis de 5.500 millóns de dólares. É o que reflicte o último índice da consultora McKinsey, que toma como referencia os beneficios das 400 empresas do sector que cotizan en bolsa. Ese cambio de posicións correspóndese, segundo a consultora, cun cambio de tendencia que hai no mercado da moda, porque as marcas de prezos medios están atraendo unha parte da clientela que tiñan as firmas de luxo. E Santiago é hoxe punto de encontro de líderes que moven máis de 100.000 millóns de euros. Executivos de primeiro nivel que comparten as súas receitas de éxito con emprendedores como Ángeles. Ángeles Aguilar decidiu emprender tras dunha longa traxectoria laboral na mochila. Hoxe lidera a súa propia sociedade de tasación inmobiliaria cun equipo de 85 persoas. Hai que hacer que la gente se sienta muy reconocida, no solamente económicamente, sino laboralmente. É un dos consellos para atraer talento ás empresas, unha das claves do éxito empresarial nun mercado laboral no que o capital humano é fundamental. Hai unha relación directa entre o salario emocional, entre as persoas e o rendemento das empresas na parte económica. Un liderado emocional que tamén tratan de aplicar nas empresas deportivas. Quizá lideramos desde ese lugar, desde la empatía, teniendo más en cuenta igual la parte emocional y personal, y yo creo que también es importante, ¿no? esa parte, esa visión de liderazgo más transversal. Receitas probadas con éxito nun grupo de empresas que facturan máis de 100.000 millóns de euros nun mercado internacional con oportunidades. Creo que es un momento decisivo, como está siendo Galicia. Galicia está saliéndose del mapa, no porque sea Finisterre, sino porque realmente va muy, muy bien. Los empresarios que voy conociendo, la innovación que se está haciendo en Galicia, sectores tan punteros, las exportaciones. Un resultados que os empresarios galegos buscan seguir mellorando. Algúns collen receitas dos máis grandes, outros tiran de enxeño. Reinvéntanse con propostas tan atrevidas como tomar un café nunha tenda de roupa, Carlos. Todo á vez en todas partes non é só o título dunha película. As realidades paralelas tamén existen na rúa, no mundo real. Imos coñecer negocios que se apuntan onde funciona iso do multiverso. Parece un café, pero volve mirar. En Cangas florece dende maio Pitanga, na rúa Lirio. Bonita coincidencia. Pitanga es una cafetería con floristería que, nada, junta un poco las dos actividades distintas. Y café bar, ¿no? Tenemos permiso de café bar, servimos vino, cerveza y también flores, ramos, tanatorio, todo, ¿no? Usted, por exemplo, que clienta chamou a atención a primeira vez que entrou aquí? A primeira vez que de ver las flores e la cafetería. En Cangas todos coñecen a Depuri, dun lado bar, doutro tenda, abre ata tarde e os domingos. Si queren destornilladores, temos destornilladores, si quere adornos de Navidad, en estes momentos adornos de Navidad.
carne, polo, temos un poquinho de todo para que alguén salga do apuro. Pues un bocadillo rápido, por ejemplo, de eso de que sales de currar, vas de un traballo a outro, non te dá tiempo, vienes donde Puri que sempre te soluciona el día. Ou podes ir a Vigo a probar un abrigo, tomar un doce e mercar unha pintura. Todo cabe na contenedora. Como o seu nome di, pois contén dende o café a roupa de marcas nacionais e despois tamén potenciamos artistas locais. Tardei 2 semanas en darme conta de que era unha tenda de roupa. Pero bueno, despois dende que entrei para dentro, a ver que fun comprando algo de roupa aquí e saiu moi ben, a verdad. Pois sigue explorando. Ao fondo hai galería de arte e arriba espazos para traballar, por se ti tamén queres emprender. Levado ao extremo, en Taboadela os veciños poden ir ao médico, pedir un libro prestado e sacar cartos no mesmo espazo, Nuria. Si unha maneira de aforrar custes e non privar os cidadáns de servizos esenciais. Aquí na primeira planta deste edificio atopamos este pequeno centro médico con médico de cabeceira e enfermeiría. E xa que vimos ao médico, aproveitamos para sacar cartos. Aquí temos o único caixeiro que hai en todo o concello. Xa fomos ao médico, xa temos cartiños e agora visitamos esta biblioteca municipal que está aquí no mesmo edificio. Sanidade, aforros e cultura, todo no mesmo lugar. En Santiago acaban de poñer a primeira pedra do edificio do Centro de Supercomputación de Galicia. Dá servizo cada día a centos de empresas e científicos. Por exemplo, Meteo Galicia. As instalacións acollerán un supercomputador que multiplica por 7 a capacidade do actual. É un novo computador cuántico e tamén un novo sistema de almacenamento de datos e unha das 19 fábricas de inteligencia artificial que se van facer en Europa. Isto marca un antes e un despois no noso camiño, na nosa presencia en Europa e creemos que ven a fortalecer non só CESGA, sino a todo o noso ecosistema. Decir que están liderando algo con tanto futuro e tan complexo como é a tecnoloxía cuántica, as aplicacións en inteligencia artificial, todo o que xa está aquí e sobre todo todo o que está por vir, pois en Galicia estámoslo facendo. A venda de vivendas segue subindo en toda Europa, sobre todo en países como Luxemburgo, Eslovenia ou Bélxica. En Bruxelas, por exemplo, o mercado está disparado, con subas no 19% das vendas. A pesar de que os prezos son moi elevados, esas son as cifras. E atención a unha propiedade en pleno barrio europeo que acaba de sair ao mercado, María. Pois sí, porque esta casa que teño xusto detrás de min é a mansión Sensir, que é monumento histórico dende 1988 e agora véndese por 1.900.000 euros. Foi construída en 1903 polo arquitecto bruxelés Gustave Stroden, un dos referentes do estilo modernista en toda Europa. Esta xoia do Art Nouveau chama especialmente a atención pola súa fachada de tan só 4 metros de ancho e as súas balconadas metálicas. O actual propietario leva con ela 12 anos, pero agora decidiu poñela á venda e ollo, xa hai interesados. Grazas, María. Os máis novos seguro que non saben que unha das pastoras de Fátima viviu xa de adulta nun convento de Pontevedra e aí volveuselle a aparecer a Virxe hai xusto 100 anos. O Santuario das Aparicións coñécese agora como o Fátima Galego. Poucos galegos saben que neste santuario pontevedrés viviu Sor Lucía, unha das nenas a que, segundo a tradición católica, se lle apareceu a Virxe en Fátima. E hai que apartala un pouco do foco mediático para que vivise lonxe de todo isto e puidese experimentar a súa fe en tranquilidade. A solución sacala incluso de Portugal e chega a Galicia, chega primeiro a Tui, a Casa das Doroteas e logo mandan a Pontevedra, que viña de incógnito, viña incluso con outro nome, que era a Irmanciña Dores. Porén, a Virxe non a esqueceu. En este santuario a Igrexa Católica certifica outra das súas aparicións a Sor Lucía. Cúmprense 100 anos e a Santa Sé decretou o 2026 como ano xubilar. Hai moitas reservas feitas, sobre todo, curioso, dende Portugal e dende Estados Unidos. Portugal, pois por Fátima. Estados Unidos porque é un pouco o corazón do Apostolado Mundial de Fátima. Les explicamos, les decimos, no les contamos todo lo que aconteció aquí, porque realmente esta capillita aquí
pisó la Virgen. A única viga que puido salvarse das térmites na recente rehabilitación deste pazo do século XVII é a da cela de Sor Lucía. Preside agora a capela dun edificio recuperado grazas ás doazóns dos fieis. Agárdase que no ano xubilar o santuario, coñecido como Fátima Galego, sexa visitado por milleiros de persoas atraídas polo seu significado relixioso e polo seu valor patrimonial. Imos falarlles agora dun produto moi noso, as castañas. Poden chegar a calquera recuncho da península grazas a Correos, que ten en marcha unha campaña especial de envíos a prezos moi reducidos. Pepe ten familia en Valencia, tan só veñen no verán, polo que cada ano, nestas datas, encárgase de enviarlles varios kilos de castañas. Justen, e a lá nos hai, entonces hai que enviarlas desde aquí. Volver no Brau, malamente, ahora imos a enviar alá, para que as teña. Para que coma algo de aquí da nosa terra. Onde van as castañas? A Valencia. Pois mira, estás de suerte porque temos ahora unha promoción na caixa de tarifa plana que todo o que envíes dentro da caixa costache 15 euros, independentemente do peso que teña. Está bastante ben de precio, ya, o que son os envíos, entón, bueno, pois este ano bastante boa castaña, bueno, pois aproveitar para enviarlle aos familiares, claro. Vai urxente, asegurado, en 24-48 horas están en Valencia. Por ser un produto fresco, os envíos realízanse só de luns a xoves. Recomendan que veñan nun saco de rede e ven en xoitas. Tamén os carteiros fan a recollida a domicilio. Si xa solicitan, lévanse a caixa ao domicilio, xa o propio carteiro che fai a admisión, e xa recolle. Pues mi hija me pidió y de hecho le llevé castañas a mi hija que está en Jaca. Van de un dos 22 concellos galegos de zonas produtoras de castaña que ofrece dende hai anos este servizo. Hai bastante castaña, por o que comenta a xente, porque eso, entonces, creo que este ano se está enviando algo máis. O ano pasado enviáronse dende Galicia máis de 2 toneladas de castañas que espallaron o recendo a magosto pola península. E ollo a estes datos, case 8 de cada 10 mulleres que viven no rural creen que están máis desprotexidas fronte á violencia de xénero que as que viven en entornos urbanos. Un 45% desas mulleres non se atreve a denunciar este tipo de delitos. O factor territorio opera de maneira negativa nas posibilidades das mulleres de denunciar, nas posibilidades das mulleres de achegarse a un recurso público e nas posibilidades ou na percepción que teñen as mulleres de ser protexidas. Poñan atención nos seguintes síntomas: dificultade para respirar, pitidos, unha tose que non se cura. Poden ser indicativos da enfermidade pulmonar obstructiva crónica, o que chamamos EPOC. Hai moitos casos que están sen diagnosticar e é importante poñerlle freo e nome á doenza o antes posible. Demetrio. Por iso é importante facerse probas como esta esperimetría que están levando a cabo agora mesmo no hospital aquí en Santiago de Compostela, coñecer a nosa capacidade pulmonar. Importante, iso que recomendan os médicos, deixar de fumar, que é o principal elemento prexudicial e a causa principal da EPOC. Hoxe, o Día Mundial. Afecta sobre todo a pacientes que fumaron, non podemos tampouco olvidarnos de pacientes que teñen unha exposición laboral de risco ou pacientes que teñan unha alteración xenética. Canto antes se detecta a enfermidade, antes podremos intervenir e antes podremos frenar o curso da EPOC. O que pretendemos é que teña unha menor dificultade respiratoria, a menor tos, a menor expectoración posible e o menor número de agudizacións. É a fotógrafa máis importante do mundo e escolleu a Coruña para amosar por primeira vez en España unha retrospectiva da súa imponente traxectoria que abre as súas portas ao público este sábado. Pero Annie Leibovitz está en Galicia xa, da man de Marta Ortega e da fundación que leva o seu nome, Eduardo Herrero. A propia Annie Leibovitz e Marta Ortega foron as anfitrioas esta mañá do grupo de autoridades e representantes do mundo da comunicación e da cultura que gozaron do primeiro pase en exclusiva de Wonderland, a retrospectiva da fotógrafa estadounidense, a máis reputada do mundo na actualidade.
Para esta noite, a axenda de Leibovitz queda marcada por unha festa con representantes do mundo da moda, unha festa tamén, lóxicamente, privada e exclusiva. Mañá vai asinar 100 exemplares do seu libro Women, os afortunados que lograron unha invitación por sorteo, tamén aquí no Porto da Coruña. Pro venres queda pendente a visita guiada ás 10:30 da mañá dos medios de comunicación a esta mostra e xa a partir do sábado o público en xeral poderá gozar dela ata o próximo 1 de maio. Pois dende a Coruña abrimos fiestra e seguimos na provincia da Coruña, imos ata Ortigueira e aí falamos deses chubascos que van entrando polo norte e temos as temperaturas neste momento nos 12 graus. Contraste nas zonas de montaña pendentes desa masa de aire frío, mantén a sensación térmica ahora nos 0 graus, aínda que os termómetros falen lixeiramente en positivo. Que o que vai pasar esta tarde? Continuaremos con eses chubascos que irán entrando por ese nordés máis intenso no litoral da provincia da Coruña, irá descendendo esa cota de neve segundo vai avanzando a tardiña dende os 1300 aos 900 e podemos contar con algunha folerpiña nesa área montañosa da provincia de Lugo, probablemente nesa área da Fonsagrada. Polo demais, a apertura de claros importantes, canto máis ao sur e as temperaturas máximas en descenso, apenas 12 graus en Lugo nas horas centrais do día. Vémonos en canto rematen os deportes. In the Broyer, the Klimt, Julian, is yours. Congratulations. Congratulations. Así remataba a poxa de arte moderna máis alta ata o momento. A obra en xogo era ese retrato, a ver se a vemos aí, o temos, do pintor vienés Gustav Klimt. O comprador pagou 236 millóns de dólares. Nesa mesma sesión saiu a venda o retrete, a obra víamola antes, o retrete de ouro do escultor italiano Maurizio Catalán. Pero neste caso o resultado non foi o que esperaban, porque non se valorou o interese conceptual da peza. Pagaron por ela 12 millóns de dólares, que, pois basicamente, o valor do ouro. Temos que agradecerlle a súa fidelidade. O Telexornal Mediodía foi o informativo máis visto este martes en Galicia na súa franxa. A audiencia media foi do 15,9%, punto e medio por riba da segunda opción. Entre a emisión en Televisión de Galicia pola primeira canle e a segunda sumamos 110.000 espectadores. Estes días, como é natural, non hai que non se vista de Nadal. Nas cidades máis grandes, ademais, montanse espectáculos temáticos para pasar o día a conta deles. A instalación que vemos está en Londres. Trátase de percorrer pola noite uns extensos xardíns profusamente iluminados para a ocasión. Non falta música e hai ata unha pista de baile. Calculan que unhas 300.000 persoas a van visitar ata o próximo 4 de xaneiro. Nos acabamos de facelo a través da televisión. Graciñas por acompañarnos. Ata mañá.